eventos en toda Galicia, pero poucos que sexan como Terrasón e que ten un obxectivo tan claro, que é que ao longo da temporada de verán xerar oferta complementaria desde ao longo de todo o mes de agosto. Parece que se achega hasta as festas do Cristo, o cual vai ser unha oportunidade para que a xente que se achega ao barco e os propios barqueses poidan gozar de un programa de concertos moi ben aquilatado, que, como decía Marga, nace na pandemia. Nós o apoiamos no Xacobeo 21-22 e a verdad que, como dicía antes, nos parece unha das actividades máis orixinais das que están dentro dos concertos do Xacobeo, e dentro dos concertos do Xacobeo está desde o Son do Camiño hasta agora o Morriña Fest, que se vai celebrar na Coruña, Carlos Núñez, que estuvo